de decembro do ano 1770 nacía Ludwig van Beethoven, na fermosa cidade alemá de Bonn. Dende moi pequeno, o seu pai ensínalle música de forma moi exixente, querendo facer del un xenio como Mozart. A enfermidade da súa nai e o alto grado de exixencia do seu pai na música fan que Beethoven non teña unha infancia feliz. Na escola, o pequeno Beethoven colecciona as peores notas e o seu aspecto é o dun neno pouco cuidado e triste. Na súa cabeza hai unha idea constante, a música. Axiña comeza a estudar con grandes mestres clavicémbalo, órgano e violín. Como agasallo do seu 12 aniversario, recibe un verdadeiro tesouro, un libro de poesías con partituras de Bach. Xa comeza a escribir as súas primeiras melodías. El ten claro que quere ser un gran compositor. Con 17 anos, xa é un músico excelente e o conde Wallenstein, un rico moi aficionado ao arte, anima o que teña un encontro con Mozart. Para esta ocasión, Beethoven leva as súas mellores composicións e Mozart, emocionado, encheo de cumpridos e parabéns. Aos 19 anos inscríbese na Facultade de Letras, onde moitos compañeiros son tamén músicos. A idade de 22 anos, Beethoven coñece o célebre Haydn, de quen aprende técnicas de composición. Dende o comezo, escribe música para o seu instrumento preferido, o piano. A súa excelente técnica na interpretación do piano fai que o público se entusiasme nos seus concertos. Beethoven tiña tanta música na súa mente, escribía tan rápido que as súas partituras manuscritas son moi difíciles de ler. O sentido principal dun músico é o oído. Tristemente, Beethoven cada vez está máis sordo. O seu amigo, o inventor Joan Macel, fabrícalle uns audífonos tipo corneta para axudalo a escoitar mellor. Macel tamén inventa un metrónomo que axuda a Beethoven a marcar a velocidade e o ritmo nas súas obras musicais. Para seguir tocando e compoñendo, axúdase da súa excelente memoria. Cada nota ten un lugar na súa mente. Os últimos anos da súa vida pasounos aillado pola perda auditiva e relacionándose só con algúns amigos cos que se entendía a través dos cadernos de comunicación. Curiosamente, a Novena Sinfonía, a súa obra máis coñecida en todo o mundo, compúsoa cando xa perdera totalmente a audición. Ao seu funeral, o día 29 de marzo de 1827, asistiron máis de 20.000 persoas e a música que soou foi o Requiem en Re menor de Mozart. Hoxe podemos disfrutar da súa ampla e variada obra musical que expresou en distintos xéneros. Son notas para piano, obras de cámara e conxunto instrumental, concertos, música sacra, óperas e sinfonías.
As súas nove sinfonías fixeron que Beethoven se convertise nun músico de fama internacional.